O BNG denuncia o que cualifica de caos absoluto na recollida do lixo e na limpeza de Ribeira. Os nacionalistas aseguran que son numerosas as queixas por contedores desbordados, sucidade acumulada e falta de limpeza en diferentes puntos do municipio. O BNG de Ribeira pon o foco no estado da recollida de lixo e da limpeza durante este verán. A formación nacionalista asegura que son moitas as queixas veciñais por contedores desbordados, malos cheiros e sucidade acumulada durante días. Consideramos que hai que facer unha limpeza extensiva e xeral, non só en Ribeira, pois pola ampla suciedade que estamos atopando, xa non porque o vexamos nós como concelleiros, concelleiras ou membros deste partido, senón porque veciños e veciñas se nos están a queixar, estánnos a vir a pedir pois axuda en certo modo, non, para que dende o goberno pois se poñan mans á obra con este cometido tan importante, non só no verán, ao longo de todo o ano, pero sí que é certo que no verán pois os cheiros pode incluso que se incrementen simplemente polas altas temperaturas. Os problemas, segundo denuncian, repítese tanto no núcleo urbano como nas parroquias. O BNG cita, entre outros puntos, Corrubedo, Palmeira e Aguiño, onde aseguran que se están producindo episodios de contedores completamente cheos sen que a frecuencia de recollida sexa suficiente. Sabemos que o servizo de recollida de lixo presenta algunhas deficiencias, non? Como falta de rutas habituais no verán por parte de nas parroquias, por exemplo, de Palmeira, Corrubedo, Castiñeiras ou Aguiño, na que é fácil encontrar eses contedores rebordando durante días sen que ninguén lle poña solución. Tamén é evidente que se deben facer mellores recollidas das papeleiras no centro urbano de Ribeira ou as desinfeccións que se facían en determinados puntos da nosa vila despois deses eventos multitudinarios. O portavoz municipal, Luís Pérez, admite que o servizo xa arrastraba problemas, pero critica a xestión actual. O nacionalista defende que durante a súa etapa no goberno local se mellorou a organización e a planificación do servizo. Dendo o Bloque Nacionalista Galego non imos caer na crítica fácil de dicir que todo estaba perfecto cando nós estábamos gobernando. É evidente que o servizo de recollida de lixo e limpeza viaria presenta unhas deficiencias motivadas de que no seu día, cando se aprobou e se axudicou por parte do Partido Popular, pois era un contrato insuficiente para atender as demandas da poboación de Ribeira, especialmente no verán. Agora ben, cando nós estábamos gobernando, sí que facíamos unha mellor planificación dos eventos festivos e teño que dicir que despois das festas do verán de Ribeira, o malecón xa tiña unha primeira desinfección en profundidade que este ano non se acometeu. Outro dos asuntos sinalados polos nacionalistas é a xestión dos residuos orgánicos. A concelleira Antía Alberti reclama campañas para fomentar o uso correcto do contedor marrón e impulsar a compostaxe. É unha fracción pois que emite especiais cheiros, pero dende o Concello, obviamente, pois se teñen que reforzar, encargar de que isto non suceda. Ademais, tendo en conta que pois non usar esta fracción implica unha suba das taxas do lixo por culpa da Xunta de Galiza e, por tanto, o Concello ten que actuar inmediatamente nisto. O BNG sostén que unha maior separación de materia orgánica permitiría reducir os residuos enviados a tratamento e, polo tanto, conter o gasto municipal. A formación considera que os recursos aforrados poderían destinarse a mellorar os servizos públicos. Animar a veciñanza con campañas, concienciar para que se reforce esta fracción e cada vez a xente a empregue máis, porque de verdade xa non estamos só a falar pois de suciedade, senón dunha suba das taxas do lixo, que creo que a todos e a todas nos interesa pois ter que pagar menos impostos e non pagar máis pois por unha mala xestión. O BNG reclama así ao goberno municipal que actúe para evitar que os problemas de limpeza e recollida de lixo se convertan nunha situación habitual. Pois pedímoslle ao goberno municipal de Ribeira que se poña a traballar para que o servizo de limpeza de lixo pois se presten condicións óptimas para toda a poboación, porque ademais de todos estes problemas estamos recibindo as queixas que son habituais de que os contedores están rotos, que hai moitas persoas maiores que non poden abrir as súas tapas e, por tanto, eso prexudica a toda a veciñanza, pero tamén vai contribuir a que a presenza de lixo fora dos contedores sexa aínda maior. A formación nacionalista insiste en que con planificación e organización os servizos públicos poden mellorar e deben responder ás demandas da veciñanza.